Bos días, son Esmeralda Casabianca, son estudiante de Filoloxía Galega e hoxe estou aquí na librería Pelayo para ler algúns poemas da autora Regina Touceda do seu novo poemario, Deriva. Este poemario foi Premio Nacional de Poesía número 32 de Xosé María Pérez Parallé. En concreto, quería ler algúns poemas desta autora porque Regina é unha compañera miña de clase e quero promocionar o seu traballo. Queremos promover a literatura entre a xente nova. A deriva é un desplazamento incontrolado dun corpo na auga. Mediante definicións, podo recoñecerme. Diante dos espellos, só existe a opacidade da parede e a transparencia do mar, ao outro lado da xanela. Esta acción é diaria, non se pode escapar dela. Acender as candeas significa facer unha chamada, un prego inconsciente. Buscar unha presenza, un corpo etéreo que non existe. Aquí non. Se as viaxes vitais fosen estables, non precisaríamos sentir un coitelo que atravesa a carne e pide un pouco de auga. Pero ata o aire doe nos pulmóns, e arrincar o propio vai en contra as nosas directrices.